Pedir comida a domicilio é o máis parecido a ter servizo doméstico sen ter que declaralo. O problema está en cando pediche demasiado e agora tes que disimular diante do repartidor que todo iso non é só para ti. Domingo pola tarde. Estás en horizontal no sofá e en modo aforro de enerxía. De súpeto aparece a fame. Ou o aburrimento en forma de croqueta. Entón xorde unha nova misión. Encontrar con quen encher ese bandullo cheo de gula e agora debes decidir se pedir o de sempre ou aventurarte con esos 3 restaurantes que cerrarán ás 8. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Agora que xa pediche lambonciña, só queda esperar e sobrevivir. Volves a mirar a app, en camiño. Pero o mapa non se move e o repartidor leva 10 minutos parado. Está dormindo, está meditando, está cuestionando a súa vida. Nunca o saberemos, pero ti xa estás pensando en buscar vídeos de como facer pan de millo na casa. Só por si acaso. Nin comida, nin conexión. Este é un domingo de... Pero quen chama en pleno 2025? Tu nai desde un fixo. Sí? O repartidor está abaixo. Entón lembras que o timbre non funciona dende que un día lle botache ao gardente para desinfectalo. Baixas feito o demo desde un quinto sin ascensor, en bata, co mesmo peinado que o dunha señora dicindolle a Teo Vega que o xabaril lle fozou no millo. Cada chanzo é un acto de fe, pero esas pataquiñas fritidas ben o merecen. Se morron estas escaleiras, decidelle a miña nai que non pedín churrasco ao forno. Tremenda sabrosura. A comida, non o repartidor. Veña, cao. O pobre rapaz só pode quedar pensando. Dimito! É unha transhumancia de Castilla-La Mancha. Por fin coa pizza, os refrescos e as Un momento! Esqueceron as patacas de novo? Ai, que mal repartido está o mundo! E vos? Cales son os vosos rituais pedindo comida a domicilio? Leovos nos comentarios.